Sí, en cada recuncho da nosa terra sentimos o cheiro a queimado. Nos montes de Pontevedra, nos montes de Ourense, nos montes de Lugo e da Coruña. Pero tamén sentimos a súa presencia nos compañeiros, compañeiras, nas rúas, no traballo. Ese cheiro sen vida, sen esperanza, que acompaña algunha das nosas accións. Fogo! Apaguemos o fogo entre todos! Auga! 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 Contra a indiferencia! Auga ás malas formas! Auga aos atrancos legais que impiden chegar ás persoas que máis os necesitan! Moitas persoas pequenas en moitos lugares pequenos, facendo cousas pequenas, consiguen grandes cousas. Nos alegramos aquí, na naturaleza, en estes tempos que se fala tanto de fijar a población, de axudar as persoas, de estar cos máis vulnerables, pois alegrámonos como todos os anos, pero este ano, si cabe a miña palabra máis precisa, a alegría, a motivación e a rebeldía sana está máis brillante que nunca. As mellores maneiras de disfrutar da vida. Meu neto, cando me di que ten moita sede porque ven correndo, o primeiro que lle digo é: espera, tempo, dache tempo. Avó, pero se hai ali un bar que podo ir. Vai, fillo, eu vou ir pensando a ver como podemos coller auga nun sitio onde non hai. Bueno, e como hai que darlle tempo para que produzca. Aquí vai a parte de responsabilidade nosa, persoal, individual. En segundo lugar, debemos reaccionar como sociedade ante niveis de consumo e adiccións altamente preocupantes. Nosotros, neste día, para seguir mejorando e luchando en este ámbito, mirade, escoitade. Fillas que envellecen itinerantes nos albergues, que se funden nos mares, que teñen que loitar por unha dignidade, igualdade, vetada por a súa condición. Unha nova vida é posible.